Tamén a Tere, a Cris e a Belén que axudaron a facer estos yogures tan bonitos que tedes colgados por aquí. A Miguel, a Nacho e a Dani que a primeira hora trouxeron todos os instrumentos desde a aula de música. E sobre todo a todos os que participastes e especialmente un aplauso moi grande para a banda do patio. Só unha cosa máis. Para a próxima semana estaría ben que pensarades en que músicas queredes que monte, músicas en galego e música de Galicia, para outros venres repetir a experiencia pero con outros temas. Entón, se tenes alguna idea, podedes pasar para a hora de música e non decides.